Non hai absolutamente nada paralizado porque nada se tiña feito até o día de hoxe con respecto a esa actuación. Así de contundente respondeu o alcalde de Ribeira á conselleira de Política Social que acusou no Parlamento o Concello de paralizar o proxecto da futura Escola Infantil de Aguiño. O alcalde de Ribeira, como decía, do Bloque Nacionalista Galego, que antes hai pouco se reuniu a señora Pontón tamén con el ali en Ribeira, que diga que a Xunta de Galicia non fai esa escola infantil que prometeu no pobo de Aguiño é unha vergoña. Que o alcalde de Ribeira non se presentase a esta convocatoria de 34 millóns de euros para construir unha escola infantil municipal. Que vergoña! O Executivo comprobou cos servizos técnicos do Concello que esa axuda de 240.000 euros anunciada durante a pasada campaña electoral nunca se solicitou. Esa subvención non foi solicitada polo Goberno do Partido Popular no ano pasado, no ano 2022, e a Consellería de Política Social no mes de maio viña a Ribeira a anunciar a concesión de 240.000 euros para a creación desa escola infantil en Aguiño. Polo tanto, dende o Concello de Ribeira, agora o que lle reclamamos é seriedade a esa Consellería de Política Social que realmente cumpra cos compromisos que se tiñan avanzados no mes de maio, e se en maio era necesaria unha escola infantil para os veciños e veciñas de Aguiño, pois tamén segue sendo necesaria a día de hoxe, a pesar de que cambie o Goberno. Dende o Concello reclaman que a parroquia poida contar con este servizo público, pero non a través da convocatoria autonómica para a construción de escolas infantís municipais, posto que a Xunta tan só financia a construción do inmoble, pero os gastos da contratación de persoal recaerían sobre as arcas municipais. Neste sentido, propoñen a cesión de terreos para que o Concello de Ribeira pase a formar parte da rede pública de escolas infantís de xestión directa Galiña Azul.